As uvas que tradicionalmente acompañan as 12 badaladas descenderon ás profundidades da ría de Ferrol para recibir o 2013 cun agradable sabor mariño. Aínda que parece complicado, un grupo de mergulladores cumpriu coa tradición baixo auga e non faltou de nada, nin sequera o brinde con champaña. A bordo, panxoliñas e pandeiretas para animar o traxecto. Aínda que está afeito ao frío, desta vez Papá Noel botou man do traxe de neopreno. Porque a temperatura da auga animaba máis a hipotermia ca o baño, pero a festa estaba baixo a ría. Te reúnes con gente, con amigos, tomamos las uvas, tomamos champán debajo del agua y celebramos la entrada del nuevo año. Poucos deron acabado as uvas, que nunca souberon tanto amar, pero todos regaron con champaña esta festa adiantada para recibir o 2013. Unha cosa un pouco atípica, xogas co tema da física, vas a encher a botella boca abaixo, tes que beber, é unha cosa moi simpática. Mi mujer dice que todos tenemos una pedra los que buceamos, pero bueno, non sei se é verdade ou non, pero a verdade é que somos gente un pouco especial. Hai moita xente abaixo, hai pouca visibilidade, do resto, nada, estamos acostumbrados a estas cousas. Non a tomar as uvas, pero sí a estar baixo a auga. Por se acaso, repetíronse o brinde e os bos desexos na cuberta. Lo hacemos pues para estar juntos y ya de camino pues desear a toda Galicia un feliz año 2013, ¿no? Y a toda España si nos ven y levantar un poco la moral.